Que tal, como están? Benvidos a un novo Preguntoiro, unha entrevista na que hoxe imos facer, podemos dicir, unha pequena radiografía de algúns asuntos que afectan a nosa cidade, polo tanto, os cidadáns de Santiago. Unha radiografía que imos facer da man do Foro Cívico, unha plataforma que abarca, por exemplo, a Cámara de Comercio, a Universidade, empresarios e diversos colectivos. Acompáñanos aquí no plato o seu portavoz, Carlos García Cumplido. Carlos, benvido, moi boas. Boas tardes. Explicaba un poquinho o que é o Foro Cívico e, de feito, queríalle preguntar, así para comezar, cal é a importancia que pode ter o Foro Cívico en Santiago? Digo porque, ao mellor, alguén pensa, e por que está opinando esta xente destas cuestións? Entón, cal é o peso que pode ter un colectivo como o Foro Cívico que agrupa tantos colectivos á súa vez? Ben, o Foro Cívico creámolo como un punto de encontro para precisamente facer oír a voz da cidade. É un colectivo, o mellor dito, representa colectivos moi dispares, desde empresarios da Cámara de Comercio, empresarios do Tambre, tamén a Universidade, e os colexios profesionais, colexios de economistas, colexios de abogados, e outras institucións e asociacións. Todos eles, de alguma maneira, representan o texido social desde distintos ámbitos de Santiago. Fai tempo que nos demos conta que era necesario facer oír a voz dos cidadáns porque había cousas de importancia como estas obras de infraestructuras ou algunhas cuestións que afectan, digamos, a vida diaria da cidade que estaban paradas ou, cando menos, non se movían na dirección que considerábamos necesaria. E entón, o Foro Cívico constituíse precisamente para ser unha voz que se faga oír e que faga sentir o que pensamos os cidadáns, por iso o de cívico. Un pouco representativa da cidadanía, entón, non? Eu creo que sí, que é un espectro moi amplio, hai un pouquiño de todo, incluso da Asociación tamén de Periodistas, etc. É dicir, un pouco recóllese todo o que é o sentir, e calquera outra organización que libremente queira, lóxicamente, incorporarse. O que se trata é, entre todos, poñer en común e aquelas cousas nas que estamos de acordo, por certo, creo que sempre estamos de acordo, porque son problemas que nos afectan a todos, pois tratamos de poñelas encima da mesa. Dentro desas infraestructuras que vostede mencionaba, podemos dicir que o Foro Cívico nos últimos tempos pronunciouse claramente sobre unha infraestructura da que tamén temos falado moito nos medios de comunicación, falamos da estación intermodal. Para poñernos un pouco outra vez en situación, trátase de trasladar a terminal de autobuses a carón da actual estación do tren, dous complexos que irían unidos por unha pasarela ao aire libre. Imos partir desa base, que sería un pouco a primeira fase, despois habría unha segunda supeditada a un número determinado de pasaxeiros, logo tamén tocaremos ese punto, pero con este proxecto que aceptou o goberno local, que ten Santiago para vostedes? Non están moi contentos co proxecto? Non estamos contentos co proxecto porque é un proxecto que, digamos, fai anos que se ven traballando sobre ele. Xa houve un primeiro acordo para poñer en marcha un proxecto co anterior goberno, non, xa co anterior goberno socialista, estando co bipartito, e que por circunstancias de cambios políticos precisamente non se levou a cabo. E son moitos anos onde a cidade bota de menos esa integración do que a chegada dos viaxeiros que veñen en autobús, a chegada de viaxeiros que veñen no ferrocarril e a coordinación desos dous sistemas, tamén incluso co aeroporto, non? Isto era unha necesidade, pero ademais de ter esta necesidade do punto de vista da mobilidade en Santiago, tendo en conta que a nos visitarnos moitos turistas por ser a capital de Galicia, por ter a catedral, que eu creo que é un factor importante, non só temos este problema, sino que ademais temos o problema de que as vías do tren veñen convertidas desde fai máis de 50 anos en unha fenda que parte a cidade en dous. Entón necesitábamos aproveitar este momento de levar a cabo esta infraestructura para dar resposta as necesidades de mobilidade e tamén as necesidades de permeabilizar a cidade. Por que somos tan críticos co proxecto? Porque non responde, ao noso ver, a esas necesidades esenciais. Unir dous barrios, non? O da Pontepedriña e o Hórreo, podemos dicir. Sí, por decirlo de forma simplificada, o que se trata de que os veciños da Pontepedriña e do Panxonal, incluso do Castiñeiro, poidamos vir a pé e cruzar hacia o Hórreo e, polo tanto, ao centro da cidade, ou ao revés. Isto é algo elemental. Non hai que pensar que ahora un veciño que veña camiñando ten que dar a volta a rotonda da Galuresa ou ten que ir por debaixo a Vial de Sar. Estamos falando sempre de uns grandes desvíos que, cando vas a pé, fai que un traxecto que non día pasar dos 7, 8, 10 minutos se convirta en 20, 25. Isto que fai? Pois que non poidas ir a pé e que teñas que ir en autobús ou en coche, saturando o tráfico e generando maior costo e contaminación. Polo tanto, iso é o que máis lle disgusta neste momento, que non haxa esa unión, de alguna maneira, non a ven clara, aínda que dende o goberno local sí que explican que ao final vai haber esa unión entre os dous barrios, que é moi positivo para
romper, como decíamos, con esa fenda? Ben, eu non entendimos, desde o foro non entendimos a posición do goberno local desde que voltou da súa entrevista última ca ministra en Madrid, e chegou manifestando unha satisfacción por este proxecto. Sorprendeu-nos de forma tremenda, pois que non respondía ao que eles mesmos nos habían trasladado e ao que nos pensábamos. Eu creo que todos estábamos de acordo en que era necesario non facer unha obra que mellore a estación do tren, que é necesaria, non facer unha obra que faga unha estación de autobuses e depois xuntalas con a pasarela, senón facer unha obra que integrara os dous servizos de forma eficiente, de maneira que non teñamos que facer grandes desplazamentos e, sobre todo, mecanizados, é dicir, usar ascensores, usar escaleras mecánicas, porque isto terá custo de mantente, etc. E, ademais, algo esencial, que poderan pasar, xa non digo en coche, que se digo uso ideal, que houbera unha nova permeabilización para vehículos, senón especialmente a pé, que os veciños poidan pasar. Non é pensable que os 4 ou 5 mil usuarios que vai a ter esta estación, máis os veciños todos de Sara, ou os veciños de Pontepedriña, os veciños de Craxena que irán pasar a pé, teñan que usar un ascensor para subir unha pasarela que estará a uns 10-12 metros de altura, pasar a pé 200 metros, mollándose ou con paraguas, lóxicamente, para acceder ao Hórreo, donde lles quedan outros 10 minutos para chegar á Plaza de Galicia. Isto é o que nós non entendemos. Por iso, cando eles dixeron que o proxecto que lles presentaban era satisfactorio e que se ia firmar un convenio, nos a verdade que nos quedamos moi sorprendidos. De feito, provocouse automáticamente unha reunión con todos os grupos de goberno no foro, precisamente para analizar estas cuestións. De todas maneiras, a principios de ano, creo recordar que foi máis ou menos, mantiveron unha reunión co goberno, non? O goberno co foro cívico, para falar das infraestructuras que estaban pendentes na cidade. Non sei se saíron satisfeitos desa reunión e logo levaron unha sorpresa cos resultados que se foron vendo. Sí, nós tuvemos unha reunión, as reunións que tuvemos inicialmente co grupo de goberno e tamén cos outros grupos municipais foron sempre para recabar a información de sobre a marcha do proxecto. Nos expoñíamos o noso punto de vista e as necesidades e, digamos, desde o goberno local se nos decía como iba o proxecto. Inicialmente decíase que non se coñecía o proxecto, porque, de feito, ainda hoxe non coñecemos un proxecto integral onde todos podamos ver que vai a ser o futuro. Pero, bueno, esas partes que había en aquel momento en traballo e desarrollo de proxecto, pois eles nos viñan trasladando que se iban facendo, eles mesmos nos trasladan que non había coordinación entre o que era os que desarrollaban o proxecto da estación de autobuses e o que era o proxecto de estación do tren. O sorprendente foi o cambio, é dicir, de repente, esos proxectos desconexos, pois parece ser que se van unir cunha pasarela peonil e con iso xa é suficiente. Pasamos de que non valía, de que non servía, a que xa é abonda. E toda a xustificación que se nos dá é aquilo de, bueno, isto queda firmado, xa o melloraremos a posteriori. Nos pensamos que non é serio o firmar ou de dar por bo algo que de antemán xa sabes que non é bo, sino todo o contrario, é dicir, oye, isto non vale, corrixe aquí, ou mellor ou o que sea, e a partir de aí, pois o goberno debe apoiar. Porque o goberno municipal non debe olvidar que representa a todos os cidadanos de Santiago. E eu creo que a cidadanía de Santiago, en xeral, o foro é unha clara mostra, pero en xeral, dixo claramente o que quería que fora esta estación intermodal. E, polo tanto, seguimos reivindicando unha estación intermodal que responda ás necesidades de Santiago. Outro aspecto recollido nese convenio é un convenio a tres partes, un convenio co Ministerio de Fomento, a Xunta e o Concello. No Ministerio pois, tamén incluímos o ADIF, o Administrador de Infraestructuras Ferroviarias. Outro aspecto moi polémico, e así o fixo saber reiteradamente a oposición, esa supeditación da segunda fase na que se remodelaría a mesma terminal de tren, na que se ampliaría esa terminal, está supeditada que se chegue a 3,5 millóns de pasaxeiros, algo que tampouco ninguén pode asegurar que poida pasar nin cando. Non sei se iso... Sí, non só non se pode asegurar que poida pasar nin cando, sino máis lamentable para nós é que sea a única cidade de España donde se condiciona o desenrolo desta infraestructura intermodal, en concreto xa non de intermodal, sino da mellora ou adecuación da estación de ferrocarril para dar entrada ao AVE a que se acade 3,5 millóns de viaxeiros. Por certo, hai un montón de cidades en España que teñen AVE, que teñen unhas infraestructuras en canto a terminal de ferrocarril espectaculares que non chegan non a 3,5 millóns, é que non chegan nin ao 1,5 millóns. Entón, que sinte un cidadán de Santiago cando ve que a él se lle pon un listón que non se lle pon os demais? E, sobre todo, que sinte cando os representantes locais pois parece que admiten como bon isto. En isto, quero que a nosa crítica ao grupo de goberno polo asumilo
e son os máximos responsables, pero tamén os grupos da oposición teñen aquí unha responsabilidade porque teñen maioría se se poñen de acordo. Da mesma maneira que estes días observamos como os grupos da oposición foron quen de poñerse de acordo e paralizar a conversión do tema das empresas de aparcamiento en unha empresa pública, bueno, pois da mesma maneira, se entendemos, como manifestaron públicamente que entenden, que esa non é a solución, que isto non é de recibo, pois deben de poñer os seus votos a dispor da población de Santiago para facer que isto sea posible. Dende logo que de acordo non estaban, porque aquí teñen pasado todos os voceiros, tanto do PP, do PSOE como do Bloque, sempre puxeron moitas pegas a ese convenio, a ese proxecto, co cal, pois aí tamén está un pouco esa explicación. Vostede cree que deberían de ir máis alá que esas críticas, e non con feitos poder facer algo? Evidentemente, non, é dicir, decir as cousas é moi importante, porque é conveniente que todo o mundo sepa cal é a posición de cada quen. E o que está na oposición, efectivamente, non ten a obriga de resolver os problemas igual que ten, ou a mesma obriga que ten o que está liderando o goberno municipal. Pero si tes unha obriga como representante dos cidadanos. E a poñer o teu voto, cando menos, a dispor das túas propias ideas. Si o Grupo Popular, o Grupo Socialista e o BNG consideran que este proxecto intermodal non é o que les farían para Santiago, o que teñen que votar en contra. Co cual o grupo de goberno, pois como tal minoría, pois teria que reconsiderar esta posición. Creo que temos as dúas salidas. Unha, que o propio grupo de goberno reconsidere e leve a cabo as modificacións ou promova as modificacións necesarias para resolver este problema, ou que sea os grupos de oposición que se poñan de acordo e lle impoñan ao grupo de goberno este cambio. Creo que estamos falando dunha obra que vai a ter un incidente na cidade para os próximos 50 anos e que non podemos facela mal, porque vamos a vivir con ela 50 anos. Non vai ser unha obra que fagamos hoxe e dentro de 5 anos fagamos outra, porque as inversións son moi importantes. Non estamos a falar de ningunha tontería, estamos a falar dunha gran infraestructura. Sí, moi preto dos 50 ou 60 millóns de euros que costará isto ao final, cando menos. Pois imos deixar a intermodal para ir avanzando, porque o tempo pasa moi rápido, ir avanzando noutras infraestructuras. Por exemplo, eu quería preguntarlle por outras débedas pendentes coa nosa cidade que teñen que ver cos enlaces da P9, sobre a que tamén se ten pronunciado moito o Foro Cívico. Agora mesmo, como ven a situación? Ben, fai un ano, tanto desde o Concello como desde o Ministerio de Fomento, se nos trasladou a boa nova de que, a través dun convenio con Audasa, se iba a desdoblar a autovía P9 ao paso por Santiago e que nun convenio, ou ben directamente o propio Ministerio de Fomento, se farían os enlaces cos polígonos e ca A54 que llevamos ca Santiago-Lugo. Non? Sorprendentemente, as obras de desdoblamento da autopista, da P9, estuveron paradas, se dice que por razóns tipo arqueolóxico, bastante tempo, agora parece que volven a empezar, e entendemos que se farán, pero o que non vemos por ningún lado é as obras de enlace. É unha carencia tremenda para Santiago, é dicir, non é pensable que o noso polígono poida funcionar sin ter un enlace ca autopista. Non é pensable que un ciudadano que ven de Pontevedra para coller o avión a Santiago, que se planta aí en media hora, teña casi 10 minutos para salir dun enlace, poñerse en 3 rotondas para ir a coller a autovía para a Bacolla. É que non é comprensible, tendo en conta os montón de millóns de euros que costan estas infraestructuras. Estos enlaces fan que estas infraestructuras sean rendibles, de outra maneira, pois non o son. Entón, a nosa pregunta é, por que están paradas estas obras se xa estaban proxectadas, se xa había un orzamento? Por que non se arranca estas obras? Moito nos tememos que as obras en España van ao ritmo da política, e a política últimamente pois vai, desgraciadamente, dunha forma moi lenta, casi desesperada. Está un pouco parada, non? Moi desesperadamente parada. De feito, houve un tempo no que ou así o daba a entender o alcalde, o grupo de goberno, de boas relacións coa ministra de Fomento, con Ana Pastor, veu aquí en varias ocasións, tratouse este tema da intermodal e outras cuestións relacionadas coa P9. Non sei se vostedes vían esa relación, vistos logo os resultados, e que lles parece, porque agora xa non é ministra, Ana Pastor, si pensan que agora pode influir nas relacións coa nosa cidade en todos eses proxectos que dependen de Fomento e tamén co goberno parado, pois estamos nun momento raro, non sei como definiría vostede. A ver, espero que non. Bueno, nós tamén tuvemos unha entrevista con a ministra e ela mostouse favorable a cometer as obras que anunciou. Xa non é un problema de uns compromisos, diríamos, verbales ca cidade ou co grupo de goberno, sino que estaban aí reflexados nuns proxectos e nuns compromisos orzamentarios que están aí dotados.
Desgraciadamente en España moitas veces os cambios políticos inciden no ritmo das obras. Este é algo que temos que superar. Eu teño a confianza de que o Ministro de Fomento actual e o ADIF, no caso que corresponda ao tema intermodal, asuman, lóxicamente, o que está escrito, o que está plasmado neses documentos e se acometa. Hai que ter en conta que esta dilación que temos por ter probablemente un goberno en funcións está a afectar estas cuestións. Pero isto non impede ou non debía impedir que desde Santiago, desde o Concello, desde a ciudadanía, nós non deixemos de petar na porta e dizer, oiga, que as nosas obras están paradas. E temos que ser nós os que reclamemos clariño e alto que as obras teñen que continuar. Porque o ritmo político, que sea o que sea, pero as nosas obras teñen que ser para, polo menos, para o 21. E que vai a chegar o ano 21 e non temos estas obras esenciales feitas. Non quero deixar de preguntarlle polo túnel de Conxo, unha obra moi aparatosa, moi longa, que tamén sufriu os seus retrasos e da que tamén falamos moito. Por fin está aberto ese túnel ao tráfico, pero pregúntolle que nota lle pon a esa infraestructura, porque é certo que a parte superior do túnel pois segue un pouco que non sabemos como vai quedar e sobre todo os máis preocupados son os veciños do barrio de Conxo que levan tamén moito tempo cunha reivindicación que se humanice un pouco a zona e que non quede o barrio dividido. Bueno, que nota lle pon vostede? Eu poño unha nota, a infraestructura resolve o problema viario, é dicir, o problema do tráfico, si o resolve. O que non resolve, a noso modo de ver, e así manifestaron os veciños, é o problema do entorno, é dicir, aí viven personas, hai un barrio ao outro lado e outro barrio a este lado, e é necesario que eso se humanice. A solución que se fixo, diríamos, do que é a parte urbanística, eu califiquei antes de cutre e creo que debemos de calificala de moi escasa. Eu espero que se faga un proxecto que permita dotar de unhas beirarrúas adecuadas, a sardinada que e facela vivible. Hai que pensar que os veciños de Conxo teñen que pasar a pé por ali todos os días para ir para Santiago. Non podemos permitir que se volva a convertir ese vial en outra barreira. Sería impensable. Sobre todo porque levamos 17 anos esperando polo túnel de Conxo, non? E como infraestructura está ben. Personalmente, houbérame gustado que se houbera feito simultaneamente cando se fixo o túnel da Galuresa e que houbera tido continuidade e que para ir dun lado ao outro non teñamos que subir e baixar a dar 4 voltas porque facemos máis tempo dando voltas que facendo o recorrido. Estas son cousas que poñen de manifesto a falta de coordinación das obras ou, dito de outra maneira, cando se fai un proxecto non se facelo integral e ainda que se haya que ejecutalo a cachiños, que é o mismo que decimos da intermodal. Dice, andamos mal de presuposto, bueno, pero nos facemos un proxecto como queremos e agora vamos facendo a cachiños, porque se facemos proxectos diferentes dá lugar a cousas como esta, non? Vostedes dende o Foro Cívico como ven esas relacións, pois estas infraestructuras todas das que estamos a falar, sempre hai varias administracións que teñen a responsabilidade, teñen que colaborar entre elas, podemos dicir, pois o Concello, coa Xunta, co Ministerio de Fomento. Como ven esas relacións agora mesmo dende o Foro Cívico entre o noso Concello e todo o resto de administracións? Porque ao final tamén son moi importantes o tipo de contacto que haxa, pois cando un ten que reclamar, como vostede dicía, temos esta obra pendente, empuxar un pouco, non? Dá a sensación de que hai pouca fluidez na relación. Hai demasiadas declaracións na prensa, como moito. Dice un dillo outro que ten que facer e o outro contesta o que debe facer a outro. Volvemos ao fondo da cuestión. Creo que unha obra de infraestructura como pode ser o túnel de Conxo efectivamente é competencia de Fomento ou intermodal, é competencia da Xunta de Galicia de Fomento, pero no fondo de todo está o Concello, estamos nós, a Cidade de Santiago. Estas obras son para a Cidade de Santiago basicamente, sí, temos que ter algo que decir. E cando falo da Cidade de Santiago, o noso portavoz é o goberno local. Creo que sería imprescindible, ou cando menos, se queremos acadar estes obxectivos, que o goberno local sexa quen de elaborar os proxectos, sexa quen de definir o que quere, e logo despois de ser capaz de ir ás distintas administracións implicadas e dicir, este é o noso proxecto de futuro, na parte que a usted lle toca, é esta, dígame cando vai facer ou cando pode facer, pero que nós teñamos un proxecto que contempla a cidade como un todo e que, sobre todo, nos permita, os que creemos que Santiago é unha cidade fermosa, que vai seguir sendo fermosa e que vai seguir sendo para vivir. Realmente preocúpanos ver como a cidade últimamente se achica. O noso aeroporto, e perdóname que cambie de tema, pois prácticamente está inexistente, é dicir, ir a Madrid desde Santiago é algo máis difícil
Bueno, que eu creo que fai 50 anos íbamos máis fácil a Madrid. O outro día estuve mirando e dice, podes te levantar ás 4 da mañá para sair ás 6 da mañá de Santiago para Madrid. E acabouse. E volverás ás 12 da noite. Dice, xa podes enlazar co que queiras. E que pasa? Dice, de que sirve que nos fagamos unha infraestructura de autovía a Lalín, ou autopista a Lalín, autopista a Melide, autopista a Pontevedra, se logo o cidadán que ven que ten que comunicarse co resto do mundo a través do noso aeroporto, cando chega aquí ten un enlace solo con Madrid, que é onde precisamente están o nudo de distribución. Bueno, pois isto eu creo que ten que ver co feito de que cando se conciben os proxectos, estas grandes infraestructuras, cada un fai a súa. Cada un pensa, eu vou facer unha autopista, eu vou facer un aeroporto, eu vou facer... E nadie pensa no conxunto. E ese eu creo que é o papel que lle toca ao Concello, que nos toca aos cidadanos de Santiago, e polo que temos que pelear, e sobre todo ser moi exixentes. Facer uns proxectos realistas que nos leven a eficiencia, pero que sean realmente de resposta de cidade. A verdade é que o tema do aeroporto daríanos para un monográfico, porque tamén hai moito que falar das políticas aeroportuarias, tanto no que ten que ver cos enlaces, como nos que haxa 3 aeroportos, en canto ás conexións entre os 3. Non sei se vostede é quen de facer un pequeno resumo, unha pequena visión dun diagnóstico de como funcionan as políticas aeroportuarias neste caso. O foro dixo no seu día que nos sobraba un aeroporto. Bien, tamén dixemos clariño que o aeroporto de Santiago era o aeroporto mellor dotado de Galicia e con unha infraestructura aeroportuaria e outra de apoio era máis que suficiente, tendo en conta que temos a 200 e pouco kilómetros outro aeroporto de primeiro nivel. Isto hai que entenderlo así. Estamos a meter un montón de cartos na remodelación dos aeroportos. Estamos metendo un montón de cartos en subvencionar líneas de transporte aéreo e a realidade cal é? Que os cidadáns de Galicia non temos un bon servicio aéreo. Fai xa anos que eu dixen nun artículo de prensa que en Galicia teríamos que ter ponte aéreo cos voos que tiñamos xa naquel momento a Madrid. Quer dicir que eu podía chegar ao aeroporto sin horario e subirme ao primeiro avión, porque de modo inmediato estarías embarcando cada 50 minutos. Isto, desde o punto de vista económico, é importantísimo para aqueles todos que temos que viaxar para ganar a nosa vida. Incluso tamén porque fan turismo. Bueno, pois non somos capaces de facer eso porque temos repartidos os voos en 3 salidas e 3 chegadas. E ademais enchufamos un montón de miles de millóns de euros en adaptar pistas, en adaptar aparcamentos que depois están vacíos. Este é o diagnóstico. E os nosos políticos siguen a mirar para outro lado. Seguimos tendo unha política totalmente localista en materia de transporte aéreo. Pois xa para rematar coa entrevista, deixo a palabra se hai algunha infraestructura ou algo pendente en Santiago que sexa moi necesario, que vostedes consideren esencial, e creo que xa sei por onde vai a ir a súa resposta. Eu creo que sí. Hai moitas outras cousas necesarias en Santiago porque non todos son infraestructuras e habría que falar outras cousas, pero hai unha infraestructura que é esencial, das que se ve pouco, pero é imprescindible para a vida dunha cidade, que é a depuradora. Xa está ben de que a depuradora non exista e cada pouco vexamos como o Sar se contamina con aguas fecales ou con outro tipo de residuos. É imprescindible que se acometa xa esa obra. Por certo, había uns fondos europeos para a mesma, que espero que non se perdan, porque senón vamos a seguir vertendo tambre, e iso é vergonzoso. E agora sí que rematamos, pero eu sempre fago un pouco a última, logo sempre teño unha para finalizar. Como vostede dicía, non todos son infraestructuras, aínda que o Foro Cívico está moi pendente de ver como evolucionan todas estas actuacións. Que me diría vostede do funcionamento en xeral da cidade, como membro do Foro Cívico e como cidadán de Santiago? Cal é a visión que ten de como está a funcionar agora mesmo Santiago? Estamos tan parados como están os nosos políticos na formación de goberno. Realmente hai unha carencia de acción importante. Síntese nas pequenas cousas, nas buratas das carreteras, nas buratas das aceras. En esas pequenas cousas tamén se ve a vida diaria. Necesitamos resolver esas pequenas cousas igual que as grandes cousas. Pero sobre todo necesitamos que haya unha sensación importante de actividade na administración local, na cidade, para que todos nos movamos. É impensable que nun mes de agosto, que tiña que estar a cidade nunha sensación de estar a tope e que cando cae algo tiña que estarse repoñendo no momento, bueno, pois vemos como a xente vai polas beirarúas e ten que ir apartando das cousas que están rotas.
ou incluso en algúns aspectos, xa no que é o rural, por exemplo, habría que ser un pouco máis axente no tema da recollida de basura, son serie de temas que son o día a día, que eu creo que tamén son cosas importantes para os que vivimos en Santiago. De feito, eu moitas veces penso que un cidadán pois considera máis importante eses pequenos detalles dos que vostede falaba. O mellor non está pensando tanto en que se vai facer coa estación intermodal, aínda que sexa moi importante para a cidade, pero no día a día, pois un quere ter a mellor calidade de vida Porque posible. lle toca probablemente máis cerca o contenedor do lixo que ten ali, que é a estación intermodal, sobre a que non ten a obriga de reflexionar, o mellor polo seu traballo sí, ou cando lle preguntamos. Pero estas pequenas cousas sí as vivimos todos os días. Para min é desesperante ver como, por exemplo, os cidadanos fan o esforzo de coller as pilas da súa que consumen e metelas nun contenedor por un buratiño e ver que ven o que as recolle o vidro que está no mesmo contenedor, abanea iso e quedan todas as pilas sembradas na carretera. Isto, o cidadán que fai o esforzo cívico de levar as súas pilas, pois machaco. Estas son as pequenas cousas que eu creo que tamén temos que entre todos axudar. Que ocorre? Probablemente os grandes problemas nos fan olvidar estas pequenas cousas que eu creo que fan a vida de todos os días. Pois ben, agora sí que o deixamos aquí, agradecerlle, Carlos, que viñera ao noso programa e facer esta análise dende o punto de vista do Foro Cívico, esta análise do funcionamento da nosa cidade. Moitísimas grazas e esperámoslo en vindeiras ocasións. Gracias a vostedes. E nos volvemos mañá con máis entrevistas, como sempre, aquí no Preguntoiro. Graciñas por acompañarnos.